Amigos, non votemos nunca a un partido que nos minte. Non confiemos nunca nun político que é capaz de decir que ese hospital público era un hospital privado onde íbamos a cobrar a xente por facer as intervencións cirúrxicas ou por ser atendidos por un especialista. Queridos amigos e amigas, hai un goberno que goberna en Galicia e os concellos de Galicia e os seus veciños venlle moito mellor un goberno como o de Galicia que un desgoberno como o de España. E por iso hoxe vimos a decir aquí que queremos un goberno como o goberno de Galicia e non queremos un goberno como un desgoberno de España. E por iso Tomiño, nas próximas eleccións de maio, pode elexir entre un goberno que goberne, entre un goberno con un candidato que non ten máis obxectivos que os seus veciños, ou un goberno nacionalista que en Tomiño dice unha cousa e cando sale de Tomiño no Parlamento Galego ou no Parlamento Europeo dice exactamente o contrario. É un político profesional que leva vivindo moito tempo dun salario porque ten vocación política en novas xeracións do partido, porque se creen que están por riba dos demais, do resto dos vecinos, porque leva traballando por Tomiño tamén no Concello como concelleiro desde fai tempo. Sabe que o Partido Popular é un partido que une, e sabe que o Partido Popular é un partido que non ten máis compromiso que cos vecinos. O exceso de confianza, eu creo que os que teñen exceso de confianza acaban desanimados, e os que